Boas noites e benvidos unha xornada máis ás novas do día en Estrada Televisión este xoves 16 de outubro. Comezamos como sempre desglosando a actualidade do día en titulares. No ha habido ningún problema, ha sido un incidente sin importancia, la llama de un camping gas o poco más. Por fin, o ano que ven estaremos en disposición e así vamos a contemplar xa nos presupostos da Xunta de Galicia que se están empezando a tramitar ou a elaborar a posta en funcionamento da piscifactoría do Ulla. A Estrada abre o calendario autonómico de bádminton. O Coto Ferreiro acolle o sábado o primeiro día de competición por equipos de Galicia. Vémonos, Lola. Deca logo. Imagina. Non imagines. Confía nun comercio galego de calidade. Selo de calidade do comercio galego. O noso comercio con garantías. Paz Valenciaga. Festa inauguración o venres 17 de outubro. Contaremos con DJ Telo, DJ Mario, moitos agasallos e copas. Festa inauguración Paz Valenciaga o venres 17 de outubro a partir das 12 da noite. E o sábado 18 a partir das 11 da noite a festa continúa. Festa Valenciaga con moitos máis agasallos e sorpresas para ti. Paz Valenciaga, Rúa Serafín Pazo, a Estrada. Un pequeno incidente sen importancia nunha fábrica da Estrada desata a preocupación de familiares e amigos dos traballadores da mesma. A través dunha axencia de noticias apuntouse esta mañá que se calcinara unha fábrica cando en realidade só foi un pequeno incendio nun queimador. A fábrica de mobles María Martínez Otero sufría esta mañá ao redor das 8:30 un pequeno incendio nas súas instalacións da avenida de Pontevedra. Dende a xerencia da empresa queren desmentir a información que saía nalgúns medios digitais a través dunha axencia de noticias que titulaban que se calcinara unha fábrica de mobles en a Estrada. No ha habido ningún problema, ha sido un incidente sin importancia, la llama de un camping gas o poco más. El plan de emergencias saltó automáticamente, igual que la alarma, y llamamos a los bomberos por precaución. Simplemente ha sido un incidente sin importancia. A traída do Umia licitarase en 3 ou 4 meses e a piscifactoría do Ulla funcionará en 2009. Así o aseguraba onte na Estrada o delegado provincial de Medio Ambiente, Juan Froján. Por fin, o ano que ven estaremos en disposición e así vamos a contemplar xa nos presupostos da Xunta de Galicia que se están empezando a tramitar ou a elaborar a posta en funcionamento da piscifactoría do Ulla. Entonces, bueno, simplemente para decirvos que isto está xa contemplado en presupostos e que o próximo ano entrará en funcionamento. Unha vez arreglado o problema de cesión da empresa que o fixo e que cedeu a Xunta de Galicia. Un problema de que patrimonio, o sea, había un problema que a cesión e para arreglar os problemas de que patrimonio da Xunta de Galicia recibira esta piscifactoría. Non hai outro problema de posta de funcionamento, aparte de que este ano, ao non estar dotada en presuposto, si se dota de cara a presupostos do ano que ven. En principio, a piscifactoría vai se por en marcha, estáse facendo un estudio en estos momentos de cal vai ser a dedicación real da piscifactoría. Decidiuse repensalo porque hai estudios en principio que nos indican que pode haber medios, o sea, o propio medio, a propia temperatura das augas,
que todo eso pode non ser, ao mellor, de todo convinte. En todo caso, se está estudiando o xeito de solucionalo. A Fundación do Moble aprobará o luns as bases para contratar o novo xerente. O Tribunal de Técnicos decidirá a elección ou ser rexeitada a impugnación que presentou a Deputación de Pontevedra. Dende que se creou a Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada, na elección dos presidentes executivos tiveron sempre moito que ver os mobleiros e os políticos locais. Entendíase que ninguén mellor que os propios interesados poderían encontrar a persoa idónea para quedarse ao fronte da entidade. Era o patronato quen decidía ao final. Co cambio de goberno na Xunta chegaron novas tendencias. A Consellería de Industria en mans do BNG apostou por nomeamentos nos que se impuxese sobre todo os criterios de valorar especialmente a formación para o cargo e os coñecementos profesionais nunhas probas específicas. A novidade non acabou de gustar os mobleiros e empresarios da Estrada nen o goberno. Fai un par de anos foi preciso elexir a un presidente executivo tras a marcha de Miguel de la Calle e acabaron surxindo un enfrontamento entre a Consellería, os empresarios e os políticos locais. Na reunión do padroado, o conselleiro acabou quedándose só coa súa postura e tivo que aceptar o nomeamento dun candidato local co que non estaba de acordo. Pese a ese novo xestor, moi afín aos socialistas a que gobernaban na Estrada, non lle puxeron as cousas fácil dende Industria e acabou dimitindo aos poucos meses. Quedou aberto outro proceso para elixir un novo presidente executivo e o conselleiro de Industria volveu á carga. Quería un tribunal de técnicos para resolver a elección. Serían 5, dos que 3 chegarían da Xunta, sendo locais os outros 2. Desta forma, os empresarios da Estrada ou os seus políticos deixarían de ter a última palabra. Fai uns meses presentáronse as novas bases para elixir un presidente executivo que incluía ese xurado de 5 técnicos. Non quedou moi claro quen as elaborou. A Deputación presentou unha alegación sinalando que o padroado ten as competencias para a elección do presidente. Pasaron varios meses dende entón. Contas agora cun informe xurídico que permite rexeitar dita alegación e acaba de ser convocada unha reunión do padroado para o próximo luns ás 10 da mañá. Finalmente, imporá o conselleiro o seu criterio de que o presidente executivo ou xestor sexa elexido por técnicos, quedando ao marxe o padroado e os vocais que teñen no mesmo patroal, os mobleiros, a ACE, a Cámara e o propio Concello. Os empresarios de Lagartón solicitarán sendas entrevistas co Partido Socialista e co BNG da Estrada, coma coas consellerías de Vivenda, Solo e Medio Ambiente para saber o estado actual da tramitación da cidade do Moble. Ante a relación de discrepancias vertidas nos distintos medios de comunicación estes días, onde se pon de manifesto que o Goberno non ten criterio unánime sobre o proxecto da cidade do Moble, os empresarios de Lagartón solicitaron unha reunión co Partido Socialista e outra co Bloque Nacionalista Galego para saber de primeira man cal é o problema en realidade. Ante a importancia e a necesidade dun proxecto destas características para o Concello da Estrada, como é a cidade do Moble, os empresarios de Lagartóns pedirán nos próximos días sendas reunións coas consellerías tanto de Vivenda Solo, dirixida por Teresa Taguas, como a de Medio Ambiente, dirixida por Manuel Vázquez, para coñecer de primeira man o estado real da situación do proxecto, xa que son inexplicables os retrasos que se acumulan sempre no desenrolo de infraestructuras na nosa comarca. A Academia Galega de Seguridade Pública convoca un seminario sobre o papel da policía como testemunha dirixida ás forzas e corpos de seguridade. Tamén oferta cursos sobre procedimento sancionador en tráfico, operativa con vehículos estranxeiros, transporte terrestre e desfibrilación semiautomática externa. A Academia Galega de Seguridade Pública convoca un seminario sobre a policía como testemunha e os cursos sobre o procedimento sancionador en tráfico, operativa con vehículos estranxeiros, transporte terrestre e desfibrilación semiautomática externa. En todos estes casos, a inscripción é totalmente gratuita e os participantes poderán recibir un certificado de asistencia ou de aproveitamento. A AGAS acollerá na súa sede un seminario sobre a policía como testemunha dirixida aos membros das forzas e corpos de seguridade, para o que se ofrecen 80 plazas que trata de aclarar cales son os aspectos a ter en conta na comparecencia en xulgados e tribunais en calidade de testemunha ou perito e como debe facerse a preparación previa desta comparecencia, así como o desenvolvemento das mesmas para que resulte eficaz e profesionalmente completa. Poden realizarse as inscripcións ata o 5 de novembro e o seminario impartirase o 11 deste mes pola mañá e pola tarde. Doutra banda, a actividade sobre o procedimento sancionador está destinado aos policías locais de toda Galicia,
co fin de que coñezan a dinámica e a intervención no mesmo e que se actualicen na normativa relacionada. Ofrécense 30 prazas, a presentación de instancia remata o 3 de novembro e o curso desenrolarase na sede da GAS do 10 ao 13 do vindeiro mes pola mañá. Tanto o curso sobre operativa con vehículos estranxeiros, para os que se ofertan 30 prazas, como o de transporte terrestre, con 40 prazas, van dirixidos aos funcionarios da carrera do Corpo da Policía Local de Santiago e outros corpos da Policía Local que cumplan os mesmos requisitos, tendo preferencia os dos municipios da comarca santiaguesa, Teo, Rión e Ames, e os de Padrón, Oroso, Negreira e Ordes. A Academia tamén impartirá 2 cursos sobre formación en desfibrilización semiautomática externa para persoal non sanitario dirixido aos membros dos servizos de emerxencias e protección civil que dispoñan de equipos de desfibriladores externos e que teñan feito o curso básico de protección civil e o curso de segundo nivel. A finalidade é dotalos de formación precisa, conseguir aumentar as tasas de supervivencia nos pacientes con morte súbita e acurtar os tempos para realizar a reanimación cardiopulmonar. Abordaránse contidos básicos sobre a reanimación e o mantemento do aparello e tamén realizaránse exercicios prácticos. Ofrécense 15 prazas para cada un dos cursos que se desenrolarán os días 3 e 4 de novembro en horario de mañá e tarde na sede da AGAS. As solicitudes poderán formularse ata o 27 de outubro e para obter o certificado de aproveitamento é preciso superar unhas probas de coñecementos, ademais de asistir ás clases. As actividades da Estrada Camiño de Saúde continúan. Son as andainas, as xornadas de consumo e prevención de drogas, medicións da condición física aos escolares. Este sábado 18, a partir das 10 da mañá, terá lugar a última das andainas organizadas dende a Estrada Camiño de Saúde, de aproximadamente 8 km. O percorrido será a saída dende a Praza do Concello onde os viandantes se dirixirán cara a Uzande. Unha vez alí a camiñata recorrerá os camiños do carro por onde antigamente se levaba o millo a moer ata chegar aos muiños de Uzande. Seguirase pola ruta dos muiños e logo pola falda do monte da Somoza. Os que se animen a participar nesta última andaina terán, como sempre, bebida e froita gratuita, así como a asistencia dun vehículo de apoio. Tamén dentro do programa da Estrada Camiño de Saúde, o martes 21, terá lugar no Salón de Actos do Colexio Pérez Biondi unha xornada sobre prevención e consumo de drogas organizada por a Estrada Camiño de Saúde. Nesta xornada participarán un representante da Consellería de Sanidade, o alcalde da Estrada, Xosé Antonio Dono, o concelleiro de Cultura, representantes da Fundación de Axuda contra a Drogadicción e o psicólogo do Concello. A cita será no Salón de Actos ás 12 da mañá e terá unha duración aproximada dunha hora. Ata o 31 deste mes, os encargados da Estrada Camiño de Saúde medirán a todos os rapaces de 8 de 11 centros educativos que se apuntaron ao programa de medicións e as charlas que se ofertaron dende a organización. Tamén teñen continuidade os obradoiros de saúde para asociacións que se están levando a cabo con gran éxito de participación nos locais sociais de todas as asociacións con rexistro no Concello que demandaron algún destes obradoiros. O obradoiro de cociña dietoterapéutica que se ven realizando todos os sábados no local social da Asociación de Mulleres Rurais de Tabirós aprázase este sábado e a nova data será o 8 de novembro. O resto de datas, 25 de outubro e 1 de novembro, seguen en pé. O horario tamén será o mesmo, ás 7 da tarde. Antes de seguir con máis novas, facemos un breve paréntese para a publicidade. O primeiro encontro de coros parroquiais da Estrada reunirá en decembro 11 formacións. Representantes dos 11 coros parroquiais da Estrada reuníronse o pasado martes para pechar compromisos e definir unha actuación conxunta na igrexa parroquial nas datas navideñas. Bueno, trátase de presentarvos o primeiro encontro de coros parroquiais do Concello da Estrada. Ten unha actividade que penso que de xusticia, porque pensamos que hai que poñer en valor esa actividade, e trátase de un recoñecemento público desde esta institución dun labor que están facendo veciños que
fan un servicio á comunidade, xa esquecendo xa o tema religioso, pero tamén. E ademais pensamos que todo o que sea asociación, todo o que sea xuntar de veciños, e sobre todo nas parroquias, pois que é unha labor que se debe reconocer e axudar dende o Concello. Onte tivemos aquí nesta mesma sala unha reunión a que asistiron 5 ou 6 persoas representando os aproximadamente 11 coros que temos noticia de que asisten no Concello. Entón, a primeira cousa que teño que decir é que se hai algún coro que onte non estuvo representado, algún coro parroquial, pois por favor, que non lo pensamos que non queda ninguén, pero por favor que se poña en contacto con nós. A xuntanza vai ter lugar o día 21 de decembro, domingo 21 de decembro. Quixemos enmarcalo no tempo do Nadal. A data está elexida intencionadamente. E a actividade comenzará salvo ás 6 da tarde. Cada coro cantará 2 cancións e ao final todos xuntos cantarán unha paisoliña. Entramos agora no apartado deportivo. 2 derrotas e 2 victorias son o balanzo provisional do Hierros Diego nas 4 primeiras xornadas da tempada. O técnico do Hierros Diego cree que o equipo vai a máis no torneo. O Hierros Diego ocupa a 8ª posición na táboa de Primeira Nacional, sendo un dos conxuntos que menos tanto recibe no que vai de tempada. O máximo responsable do banquillo vermellón subraya o bo inicio dos seus porque xogaron contra os 3 primeiros gañando o Drobra Vigo e os Estudiantes de Lugo. Os bases David e Manuel Antonio, os escoltas Óscar, Andrés e Borja e os pivots Tito, Bilba, Julio Vilariño, Diego Pardal e Humberto, xunto aos xogadores de competición zonal Panchito e Samuel, completan un dos plantéis máis compensados da categoría. Para Eduardo Lada, 4 son os pilares sobre os que se asenta o éxito provisional do equipo estradense. O Hierros Diego é un dos equipos que menos facilidades dá aos seus rivais baixo o propio aro. O adestrador do Coto Ferreiro destaca a intensidade que mostran os xogadores no balance defensivo. Ademais, a capacidade reboteadora de homes altos como Bilba, Vilariño e Tito resultan determinante para mostrar contragolpes laterais. A profundidade do banquillo, coa que conta esta tempada o Hierros Diego, explica moi ben o porqué se trata dun equipo no que case todo o mundo aporta o seu grau de area, tanto en defensa como en ataque. A presenza dos xogadores da Liga Zonal reforza ainda máis o plantel, que distribúe perfectamente os minutos nos diferentes cuartos dos encontros, chegando pletóricos no físico no tramo final dos partidos xogados ata data. A mobilidade dos xogadores fai que as anotacións estén moi repartidas. No último do, houbo 5 integrantes do Hierros Diego que conseguiron máis de 10 puntos. Tampouco hai exclusividade nas distancias. Os tiros de 3 puntos, 2 e as persoais son cousas da práctica totalidade do equipo sen que ninguén destaque sobre os demais nas estadísticas provisionais da Liga. As constantes rotacións do Hierros Diego facilitan outras claves do bo arranque ligueiro. Ninguén se carga pronto de persoais durante os partidos. Ata a data o conxunto vermellón aguanta a perfección coa práctica totalidade dos seus efectivos os últimos cuartos das diferentes contendas. En definitiva, Eduardo Lada augura unha boa campaña, se nada se torce, aínda que explica que ata que non chegue a segunda volta non se saberán as opcións de cada un. A Estrada abre o calendario autonómico de bádminton. O Coto Ferreiro acolle o sábado o primeiro día de competición por equipos de Galicia. A Liga Galega de Clubes de Bádminton dará comezo o próximo sábado no Coto Ferreiro da Estrada coa disputa da primeira xornada a partir das 10 na categoría absoluta e sub-17. En absoluta masculina participan os equipos de Clube Bádminton A Estrada, Clube Bádminton As Neves, Clube Bádminton Narón, Clube Bádminton Outes, Troula, Clube do Mar San Amaro, Atlos e Independente A e B. Os equipos femininos absolutos son da Estrada, As Neves, San Amaro, Atlos e Independente. Polo que respecta ás categorías sub-17, os conxuntos masculinos serán da Estrada, A e B, As Neves, tanto en A como B, do Clube do Mar San Amaro e do Clube de Bádminton de Outes.
No cadro feminino competirán os conxuntos do Clube Badminton A Estrada, Clube Badminton As Neves A e Clube Badminton As Neves B, así como Atlos e Clube do Mar San Amaro. Os organizadores da primeira cita do calendario autonómico prevén que os partidos rematen ás 7 da tarde. O Clube Badminton A Estrada confía en facer valer o factor cancha e terán no Clube Badminton As Neves o principal rival da competición. Estradenses e nevenses parten como favoritos en todas as categorías e modalidades do torneo debido á calidade do seu plantel. A Federación espera unha boa entrada no Polideportivo estradense durante as preto de 9 horas de competición. Antes de rematar, facemos un repaso ás novas máis destacadas en titulares. No ha habido ningún problema, ha sido un incidente sin importancia, la llama de un camping gas o poco más. Por fin, o ano que ven estaremos en disposición e así vamos a contemplarse nos presupostos da Xunta de Galicia que se están empezando a tramitar ou a elaborar a posta en funcionamento da piscifactoría do Ulla. A Estrada abre o calendario autonómico de badminton. O Coto Ferreiro acolle o sábado o primeiro día de competición por equipos de Galicia. E ata aquí as novas do día en esta televisión. Grazas pola súa compaña, saúdos e de camañá.